imos a separar os componentes do leite. O leite é unha mistura multicomponente onde na fase acuosa temos os eh, sucres e máis as sales minerais, mentre que a graxa está nunha dispersión coloidal grazas á caseína que actúa como coloide protector. Na primeira parte desta práctica imos separar a graxa Para iso collemos un tubo de ensaio e pesámolo. Enchemos o tubo de ensaio de 15 mililitros de leite sen homoxeneizar e levámolo a unha centrífuga. Temos que ter coidado de que esté equilibrada e comenzamos a centrifugar. Lembrar de eh, cando se apague a centrífuga, de esperar a que se deteña. A continuación, temos que decantar con moito cuidado o líquido do sólido, que queda pegada a graxa ás paredes do tubo. Pesamos na balanza e, por diferenza, entre a pesada o túo o aleiro, saberemos canta graxa había en esos 15 mililitros de leite. Na segunda parte da práctica, imos separar a albúmina. Neste caso, utilizamos un leite magro. Imos coller 50 ml de ese leite que medimos cunha probeta. Para pasar a un vaso de precipitados e poñer a quentar a ferver nunha placa calefactora. A albúmina desnaturalizouse pola calor e está formando unha película sobre a superficie porque xa non é soluble. Nun vidro de reloxo previamente pesado imos a retirar, imos a colocar a albúmina que retiramos con cuidado coa axuda dunha bariña de vidro para posteriormente pesar a albúmina separada. Unha vez retirada a albúmina, na terceira parte imos a separar a caseína. Para iso, da mesma disolución anterior a unha temperatura de 40 ou 50 grados, imos engadir un medio ácido. Nós utilizamos vinagre, pero podría ser zume de limón ou podría ser ácido clorhídrico. En medio ácido vaise desnaturalizar a caseína e volvese insoluble. O seguinte paso vai ser filtrar. Para iso, vamos filtrar por gravidade. Cortamos un papel de filtro para colocar nufunil no podemos recortarlo para darle a forma de funil y después separamos tres lados para un lado y o cuarto para otro para situarlo no funil. Botamos unhas pingas de auga para que se adira mellor o papel de filtro ao funil. E, de seguido, filtramos por gravidade a disolución e ora hai que esperar. A caseína e medio ácido sufriu un proceso de floculación, o que nos permite separála do líquido. Retiramos con cuidado a caseína separada do leite. Unha vez retirada a caseína, imos pasar á cuarta parte, onde do soro do leite imos a illar un dos seus sucres, a lactosa. Para iso, temos que quentar nunha placa calefactora para, mediante evaporación, reducir o volume inicial a unha décima parte. Despois dun tempo, vese como se formaron os cristais de lactosa. Finalmente, temos que decantar o líquido para separar os cristais de lactosa e botarlle, engadirlle a mesma cantidade de alcohol, posto que os sales minerais, que é a quinta parte que queremos separar, pois son insolubles en alcohol. De feito, vese xa como comeza a cristalizar. En conclusión, nesta práctica a partir do leite separamos a graxa mediante centrifugación, a albúmina mediante desnaturalización por calor desta proteína A caseína por floculación en medio ácido e posterior filtración. E utilizamos a cristalización para separar a lactosa e os sales minerais.